Nos tempos que corren hoxe en día, toda empresa ten que actualizarse e o tanatorio de Pontevedra San Mauro non ia ser menos. O centro renovou as súas instalacións para adaptarse ás últimas innovacións e mostra agora un aspecto totalmente moderno e novidoso. Bueno, eu quero manifestar a miña satisfacción porque estamos inaugurando unhas instalacións que son unhas instalacións do século XXI, unhas instalacións modernas, unhas instalacións que significan un paso adiante, que significan innovación, que significan respeto a todas as sensibilidades. Son moitas as melloras que a empresa realizou no centro. A principal é unha gran sala con todas as actualizacións necesarias para que as familias poidan celebrar actos de despedida personalizados. Tamén se aumentaron as salas e se renovaron para que os familiares poidan estar nun ambiente cómodo e tranquilo. Todas ellas están pensadas para cubrir las necesidades de la familia. Demanden en tan delicados momentos. Nuestro objetivo no es otro que poder ofrecer el mejor servicio y la mayor atención a las familias. Se caracterizan por ser diferentes. Una más íntima, con un tipo de iluminación, y otra en otro tipo, con otro ambiente cálido también para la familia. Y una zona más bien pública ya, que concibe todo el acompañamiento en el duelo. Todas estas renovacións están pensadas para axudar as familias nun momento tan difícil. Por eso, cuando tomamos la decisión de ampliar y renovar nuestras instalaciones, queríamos que la infraestructura debía estar pensada en las familias, que durante estos años han depositado su confianza en nosotros. Por ello no optamos a crear un gran número de salas. Pensamos exclusivamente en criterios de empresa, exclusivamente de empresa y de los que tienen que venir a estas instalaciones. Ademais, o tanatorio tamén aumentou os aparcamentos, pasando de 70 a 170 prazas e incluindo zonas privadas para os familiares. Outras das melloras teñen que ver coas zonas exteriores e coa planta baixa onde se adaptaron espazos para que as familias traballen coas aseguradoras. Dende a empresa resaltan o seu agradecemento e compromiso con Pontevedra e os pontevedreses.